Un pouco máis tarde do habitual, condicionada polas mareas e a multitude de actividades que se celebran no mes de xullo, a festa do percebe de Aguiño trasládase a agosto. É unha festa que depende de un produto fresco e, polo tanto, depende das condicións das mareas para que se poda dar a festa na mellores das condicións e o mellor produto, non? Dito isto, o Concello, pois, como ben saben, non ten presupuestos, pero logrou un acordo mayoritario dos grupos para que o é a subvención nominativa que se ven dando ano tras ano para a festa, pois tamén se pudo levar adiante, polo tanto o Concello pois colabora en aquelo que nos ten solicitado a asociación. Será o domingo día 6 cando miles de veciños e visitantes se acheguen ata o porto desta parroquia ribeirense para degustar un dos mariscos máis cotizados. Vai a ser o 6 de agosto, polo motivo de non queremos defraudar, como fixemos hasta ahora. Este é 24 festa, e por ese motivo elegimos 6 días por cadra mareas vivas. E sendo en mareas vivas, sempre podemos recolectar mellor produto. Como son 1.200 kilos que temos que ofrecer, ese é o motivo polo que se elegeu 6 días, a máis pola calidade, por tratar de non defraudar a xente que ven tanto de Galicia como de outros sitios, veñen á adrede, claro, ese é o noso fin. A carpa abrirá as súas portas a mediodía e, ademais da degustación, haberá música e obradoiros infantís. Repartiránse ao redor de 1.200 kilos de percebe, en racións nunca inferiores aos 350 gramos, acompañados de cachelos e un prato conmemorativo. Haberá tamén empanada, polvo e churrasco para os que queiran ampliar o menú. O tema do que é da festa en sí, pois vamos lá a facer tamén cunha especie de talleres para os meniños, como fixemos o último ano, para dunha maneira entretenelos un pouquiño, porque tamén eles queren algo máis que o que comer un plato de percebe. Así mismo tamén temos ao lado pegado a nosa carpa, ao noso lado temos posta unha pulpeira tamén que terá churrasco e máis terá tamén pulpo. Polo momento, aínda queda por concretar o prezo das racións, que dependerá da cotización que a cada percebe nas datas previas. Durante a festa distinguiránse tamén os percebeiros de honra aínda por determinar.